Con ledicia e inmensa gratitude recibe do Manuel o anuncio do xantar de homenaxe que están a preparar para este domingo os seus fregueses das parroquias de Tremoedo e Caleiro, en Vilanova. Logo de toda unha vida ao servizo de Deus, decidiu xubilarse, motivado polos seus problemas de mobilidade. Moi agradecido, porque en fin, demostra a xenerosidade e a bondade da xente, porque eu realmente non merezco, eu estou aquí para servir, e nada máis. Don Manuel naceu en Romai, no concello de Portas, no ano 39. Logo de estudar no Seminario de Santiago, percorreu varias parroquias galegas ata chegar a Tremoedo en 1976. No 2014 facíase cargo tamén da parroquia de Caleiro. De todo este tempo recoñece momentos duros, especialmente no último adeus a tantos veciños. Con todo, el prefire quedar coas lembranzas máis alegres, comezando polo oficio do bautismo. O bautismo sempre é unha vida nova que nace, non? Depois os matrimonios, depois as festas. Eu recordo, bueno, cando eu podía, porque agora excursións, tiñamos todos os anos excursións do catecismo. Di estar satisfeito do seu paso por estas parroquias. Non só conseguiu ter os templos en perfectas condicións, senón que logrou o máis difícil, crear ao redor da igrexa unha sólida comunidade. Unha parroquia non é só locura, a parroquia é a parroquia. O sacerdote ten que ser o animador, o coordinador, pero realmente si queremos parroquias vivas, quen ten que actuar e vivir son é xente. O párroco aproveita tamén para reflexionar sobre como mudou a sociedade en todas estas décadas, tamén sobre a falta de curas que sofre Galicia. Hai xa anos, cando empezou a escasez dos sacerdotes, eu dicía que o dos sacerdotes era a punta do iceberg, pero que depois iba, e agora xa ves que non hai relevo generacional, e non hai para nin capiteiros, nin albaniles, nin, é dicir, que a sociedade se está, gracias aos emigrantes, senón, e isto temos tamén na iglesia. Para el tamén é un gran problema que a rapazade e a mocidade non se achegue á igrexa. Cree que esa é unha mostra máis do cambio social que estamos a vivir. Esa sensación de que a iglesia é algo do pasado e non do futuro, porque precisamente como se derrumba esta civilización, dá a sensación que é do pasado. Pero no seu caso, a igrexa é o todo, a súa foi unha vocación moi temperá. Recordo cando era neno, que houbera unha misión en Romai, e vira un cura que era xovenciño, moi xoven, e impresionoume tanto. Me parecía unha necesidade para servir a Dios e a xente, ao prójimo. É por iso que, aínda que se xubile, non ten pensado deixar de servir ás súas parroquias, comprométese a estar colaborando sempre que a saúde llo permita. Eu colaborei nas miñas posibilidades que a parroquia, que a iglesia. Eu cura hasta o final. Está previsto que o novo cura chegue a estas parroquias de Vilanova a máis tardar a mediados de maio. Ata daquela, don Manuel seguirá atendendo os seus fregueses. Aproveita as cámaras de Canal Rías Baixas para mandarlle a todos eles unha mensaxe de agradecemento. Gracias por la colaboración. Gracias porque eles me axudaron tanto. Gracias por haber encontrado tantas personas tan boas.